Ao longo do verán pasarán polas instalacións do campamento de Espiñeira 400 mozos divididos en 4 quendas. Esta instalación de Boiro, pois por ela pasarán rapaces e rapazas de entre 10 e 12 anos, un total de 400 rapaces, no que a comarca do Barbanza un total de 1060 rapaces, de 3060 plazas que temos na provincia da Coruña. A Xunta de Galicia un ano máis incrementa estas plazas, pasamos de 9.000 a 9.572, porque entendemos que é un recurso, como ben explicado o alcalde, importante tanto para as familias como para os mozos e as mozas, para que disfruten na súa época de vacacións, pero tamén para que convivan, para que coñezan a rapaces de diferentes puntos da xeografía galega e tamén da española, e para que poidan, pois, adquirir todos esos valores que se transmiten nos campamentos. Ademais de desfrutar da contorna natural, participarán en visitas guiadas pola comarca, actividades deportivas e veladas nocturnas con teatro e animación. A xuventude e os rapaces son o futuro e hai que poñer todos os medios a disposición, tanto educativos como sanitarios, sobre todo en épocas de lecer con actividades agora do verán, para que tamén ten unha función de conciliar tamén a vida laboral e familiar dos seus pais e das súas nais, educación, formación, ocio, convivencia. En toda Galicia, máis de 9.500 rapaces beneficiaránse destas iniciativas que buscan ofrecer un ocio alternativo á mocidade, favorecendo a interrelación entre mozos de distintas zonas da comunidade.